Pois todo preparado, un novo día aí con Mercedes no quinto chanzo e seguro que hai xente na casa que terá envexa, tamén quere estar onde está ela. Pois xa sabedes, 618-388-087, aquí vos agardamos encantados e máis contentos quedaremos se levades o bote que hoxe está, por certo, en 24.600 euros. Aí o vemos, Mercedes. Que boa cifra, está un pouco contenta calquera, Son cartiños. Claro, son palabras maiores, sí. Ti imagínate ti e Rafa con esa billetada todo o que faríades, Un montón de viaxes. O ben que iades pasar. Pois para iso xa sabes, hai que acertar as 5 preguntas que ímos facer. Cada acerto ten un premio de 100 euros, pero se consegue o pleno, se acerta todas, levaría o total do bote. 5 categorías que hoxe son as que imos ver. Atenta, Mercedes. Hoxe xogamos con teatro, bandeiras, xeografía, series e historia. 60 segundos por diante para 24.600 euros de bote. Preparada? Preparada. Pois moita sorte. E tempo, teatro. Que dramaturgo galego é autor de obras como Divinas Palabras ou Luces de Bohemia? Curros Enríquez. Non é correcto. Bandeiras. Que país ten unha bandeira coñecida como a das 5 cruces? Sumatra. Paramos o tempo. Parámolo a falta de 43 segundos. Volveremos a estas categorías e recórdoche que temos que dar cun dramaturgo galego que creou Divinas Palabras e tamén Luces de Bohemia. Ademais, buscamos un país cunha bandeira coñecida como a das 5 cruces. Voltaremos por aí nesa segunda volta. A seguinte categoría é xeografía. Preparada? Sí. Pois veña, ben atenta. Tempo, non é correcto. Xeografía, en que país europeo están as cidades de Poznan e Cracovia? En Polonia. É correcto. Series, creador e produtor da serie Los Soprano. Chicho Ibáñez Serrador. Non é correcto. Historia, a que tribos enfrontaron os españois na batalla de Maubila? Paso. Paramos o tempo, pois, a falta de 22 segundos. Temos que volver a esa serie, a Los Soprano. Sabemos que non foi Chicho Ibáñez Serrador, pero buscamos quen foi o seu creador e produtor, ademais do teatro, xa sabes, quen foi o galego que escribiu Divinas Palabras e Luces de Bohemia, e que país ten unha bandeira coñecida como a das 5 cruces na categoría de bandeiras. En historia, buscamos a tribo a que se enfrontaron os españois na batalla de Maubila. Preparada para continuar? Imos ca de teatro. 22 segundos. E tempo. Teatro. Castelao. Non é correcto. Bandeiras. Indonesia. Non é correcto. Series. Creador e produtor da serie Los Soprano. Paso. Imos a historia. A que tribos enfrontaron os españois na batalla de Maubila? Aí, ata aquí. Ya acabouse o noso tempo. Pero ben xogado, Mercedes, ben intentado. Faltounos Valle Inclán, que foi o autor de Divinas Palabras e de Luces de Bohemia. Xeorxia é o país que ten a bandeira coñecida como a das 5 cruces. Dicías ti, Chicho Ibáñez Serrador, xa o colleu demasiado maior Los Soprano. David Chase é o seu produtor e creador, e a batalla de Maubila enfrentou os españois cos Choctaw. Foi no século XVI e foi na época dos conquistadores. Inda así, ese acerto de Mercedes ten recompensa, 100 euriños ben merecidos que van para ti, Mercedes, que van para ti, para que os goces aí pola Coruña, co teu Rafa, e o bote segue a medrar. Mañá xogaremos por 24.900 euros. 900 euros, hai que me trabo, gracias por estar aí, vou tomar algo que estou, a la festa.